Empecé facendo esta máquina. Pero bueno, en aluminio, máis pequena, máis de outra maneira, máis... Sería no ano 85, por aí. E desta xa foi cando me encargaron a se daba feito a que está no lago, Claro, aquí esta zona era o Meidelo, toda esta zona. Aquí esta era a carretera de Ferrol, que iba desde as Pontes a Espiñaredo, que está aí. E o Meidelo era por aquí. Eu cheguei a vivir aquí, por aquí estaba a escuela, e pois pasei a vivir aquí no Outeiro. Cando se fixo o canal para desviar as augas, os que quedaron deste canal para baixo, no 80, no 1980 foros. De aquí para arriba quedamos hasta o 1981. Por exemplo, ahora aquí onde está a playa, este era o que era a antigua mina, que estaba entre o Meidelo e Sá. Este é Sá e Meidelo, Espiñaredo. Esa era a antigua mina. Eu, cando viñamos aquí ás fincas que quedaron aquí, porque miña mãe foi daqui do Porto Ruivo, naceu aquí, e ao vir aquí estas fincas, viña aquí á orilla da mina, era onde miraba eu para as máquinas, os trenes, todo.